Comezamos co segundo sorteo da Asociación de Comerciantes e Empresarios co que agasalla aos clientes do comercio chantadino. Empezamos sorteando unha cesta de Nadal. E a afortunada da cesta de Nadal é Manoli Lozano. No segundo sorteo de hoxe, agasállase aos clientes cun lote de viño da Ribeira Sacra. E a afortunada neste caso outra vez é unha muller generosa Cortiñas. Procedemos agora ao terceiro e último sorteo do día de hoxe, no que se agasalla aos clientes con un lote de galletas e licores da zona. E o gañador do lote de licores e galletas é Carmen González. Noraboa aos agasallados, despedímonos ata a semana que ven e xa saben, para gañar teñen que mercar na vila de Chantada.